Nós no primeiro disco xa inventamos a muiñeira chill out, que deunos bastante, non estuvo mal. Sí. Entón ahora vamos a recrear, por decirlo de unha maneira, ou refundar o que nós denominamos zarzola galega. Zarzola. En que consiste a historia? Bueno, pois a zarzola galega simplemente é unha interpretación autóctona de aquí, dese estilo tan español da zarzuela, incorporando determinados elementos autóctonos, pois de dicción, de algunhas partes, algún xeito de interpretar cousas que non vos interesan ahora Que mismo. se chama enxebre, unha maneira enxebre de cantar a zarzola. Claro. Entón o tema está en que, digamos, posto a darlle toda a súa, bueno, a parafernalia que teñen estas cousas, pois todos sabedes que a zarzuela que chama un género chico. Pois nós a zarzuela vamos a bautizar como género chica. Claro. E vamos a tocarvos esta zarzuela que é o último cadro da zarzuela La Alegría de la Huerta, como lles decía. Para que se poñan en situación, estamos na horta murciana, na cal se desenvolve a historia desta zarzuela, para nós zarzola, na cual temos ao protagonista Alegrías, un labrego que neste caso vai interpretar o noso tenor augardentoso Suso Vaamonde, no papel de Alegrías. Alegrías é un labrego pois, da horta murciana que vive enamorado dende moi cativo e sin ser confesado dunha rapaza fermosa que é Carola, que neste caso vai interpretar o noso castrati Pedro Lamas. Pois a súa vida transcorre sin maior altibaixos ata o momento en que Carola acepta a proposta de matrimonio do acaudalado, intelixente, guapo individuo chamado Juan Antonio, que neste caso vou interpretar eu, porque é o papel que me queda. E nese momento, Alegrías, desconsolado, abandona o pobo, Carola vai na súa busca e é aí cando lle declara o seu verdadeiro amor, despois de tantos anos. Alegrías volve ao pobo e este cadro que agora vos vamos a interpretar é no cal Alegrías canta, enfervorizado de emoción, a Carola cántalle o seu amor incondicional. Agardamos que vos guste, hai tamén un retrouso que nos gustaría que a estas alturas da noite todos borrachos, amigos, xa sin vergonza ningunha, cantedes con nós, é moi fácil. E vamos a interpretarvos xa esta zarzola La Alegría de la Huerta. Vamos. Huertanica de mi vida, huertanica de mi vida, mi rasillo te querré, que aunque te cases con otro, en jamás te olvidaré. En jamás te olvidaré. ¡Hey! Ay, la lelo, ay, la lo, a la J, J, J de la Riberica, a la J, J, J de la Murcianica, sale nica, sale nica, se balcón. Y verás que alegre se pone al punto mi corazón. La zarzuela. La Virgen de los Peligros, que está encimica del puente, sabe que yo del camelo con fatiguitas de muerte, con fatiguitas de muerte. Ay, la lelo, ay, la lo. A la J, J, J de J de la Riberica, a la J, J, J de J de la Murcianica, Salenica, Salenica, Salenica se va al Y verás qué alegre se pone al punto mi corazón. Y ¡Ole! Verás qué alegre se pone al punto mi corazón. Moitas gracias. Suso Vaamonde no papel de Alegrías, Pedro Lamas no papel de Carola. Ben, e vamos rematar xa o voso sufrimento, xa nos vamos.